mulheres tascada e fiada, calmotada, ou fazendo como de água, montada com os chinelos a gosto. Eu vou fazer uma cena lá, que me encargaram cá tudo o papo. Para que não tinha sido. Não, mulher, não. Vai para amanhã. Deixa eu estar cá. Vai amanhã. Boa noite, homem. Boa noite. Está bastante bem. Casa toda a parroquia aqui e ao cura solo na casa. Oh. Mas vai estar treinando algo por aí e enrolado com os seus quehaceres na igreja ou essas coisas. É Pepe, não te parece que estes também são os meus quehaceres? Não, sim, senhor. Não, se fora para um relatório ou para um cabo dano, havia de me chamar seguro, homem. Também porque havia de ir de boa gana. Bueno, andar confiança dá, não é? Tem que os bem ocupados a todos. Estamos muito apurados, graças a Deus. Para mim, caso nunca dará que fazer, porque calcetar não se ajeita. É para folhar bem chegado. É bom, é novinho. Pois, queridos, conto-vos um conto, já andades dizendo que mentres que a gente trabalha, os curas contamos contos. E é do que vimos. Bueno, con eso dos contos. Xa se encargan as revistas e a televisión. Non fan máis que decir que se fulaniño anda con menganiña, que xa que la viron un coa outra. Danos. Non, para poñer a parir uns aos outros, os mellores son os políticos. Que para facer o que fan, levo ben me fala que lles facía cobrar tanto como lles pagamos. Ainda ten máis razón, Cati. Sí. Bueno, mira, cada un nace co seu filho e fai o que pode. Uns nacen para traballar e outros para pulgar. E tu és do segundo só o meu carinho. Ai, compañeiro, porque lei 2 pontos antes de que a miña 40 me faga o diagnóstico. E o tratamento aquí diante de todo. Home, pois logo, acho vou contar un que pode ir bastante ben para os desta parte. Mellor que a para os de só. Pero vamos, que non podedes Pois escoitar. contigo para todos. Contigo para Non conto para todos, pero pode afectar máis aos homens. Pois. Os outros só o Fulgencio e o Robustiano de cada vez menos conocidos. Bueno, que se cadra non sabedes é que levábanse ben mentre foron pequenos, hasta aí aos 18 anos ou así. E aquí ela pensaban que tiña unha moza a medias, e despois non foi de ningún dos dous. E empezaron a trincar. Pero, sabedes que teñen as casas case porta con porta, co camiño polo medio. E con eso de que se hai que chamar a un para tirar por unha crión a vaca e tal, antes chama só de máis cerca e vanse tolerando. Pero ahora que tuñeron as trócolas esas que xa non hai que chamar a naide. Pois, romperon de ver. Dixo un día o Fulgencio que ben sabedes que encasquilla un pouco. Dixo yo ao Robustiano, oixo! A ver se prende la cadela, que lle ladrou a miña muller. E contestou o Robustiano, e logo, por que non prendes tú a muller? O Fulgencio colleu na primeira, acelerou máis e empulseado. A ver se me estás tratando a muller de cadela, O Robustiano, non tiñas medo que eu sempre lle quixo moito a fumo e respetuoso cos casos. Oi, amigo, entón xa arrancan coas familias. Xa o mundo, o Fulgencio dicelle a ti xa te vendrás seres humano nacido, xa cando veu teu pai para a casa que marchar a sogra. O Robustiano dixo, se cadra tuvo tanta suerte como a túa que os 2 últimos anos sei que os pasou na casa do forno. Bueno, foron repasando hasta o siglo XVI. Total,
A partir de aí, ni buenos días, ni buenas tardes. Nada. Pero resulta que ali non teñen ainda a concentración. Ángela volver a prometer para as próximas eleccións, ben seguro. E viñalle ben, ao herdar definitivamente o Robustiano, viñalle ben ali unha leiriña ao Fulgencio para aparexar. Entón pensou, pois teño que poñer a ben con el como se. Anduvo tanteando e soupo que tiñan que operarse o Robustiano. Dixo, tan pronto teña na residencia, teña os 2 ou 3 días, presento-me ali, entre que se cadra hai máis xente, e que non há ter moita forza, non me abre nada. Efectivamente. É que desaparece o Robustiano, entérase, e aló se presenta. Na porta da habitación, da residencia. Sí que houve que cortar, ó! E dixo o Robustiano, mirou e dixo, after dolores, non? Ese de o Robustiano. E o Fulgencio, para non enfiar, dixo, non sabía pa palabra, nin viñen a ver. Viñen por un cacacarajo dun latiguillo pro hidráulico do trator. Pasou o que pasou, pero os veciños aquí estamos. Eso non é moita a pregunta. Que foi? E dixo o Robustiano, próstata. E seguiu o Fulgencio, non sabe onde a ten, así ao lado dixo, non, eu agora dun día tiña ben non sei. E sigo o Fulgencio, que lle tocaba o turno. Sigo o Fulgencio. Se xa oí unha máis veces da próspera eso. Xa non se come cousa que non este envenenada. Pero, eso non é moita a pregunta que ven sendo. Entón, dixo o Robustiano, dixo, mira, non sei como quedarei da operación que ainda teño unha sonda posta. Pero antes de operarme, eu falaba, eu mexaba, igualito que a falas tú. Eu xa sabía que... Xa verá como fan os santos tamén, que usted tamén pendes que todo é os santos e os curas. A ver, non te pases, Ali na miña aldea había un matrimonio que tiña moi mala suerte coa facenda. Morríalles todo, vacas e todo. E entonces, dixolle coa má muller, tiña unha cerda para parir, perdonando a frase, e era moi boa. Dixo, vamos ya a ofrecer a San Antonio o mellor rancho que traiga cando teña para vender, que lle damos a ele. Ainda lle sería máis barato que o veterinario. Dixo, bueno, muller, pois, mellor, vale. Criou o rancho moi ben e todo, cando foron a venderlo, dixo, bueno, colleu o cordasviño, dixo, mellor, vos nos collereu, vos vais a San Antonio. Colleu, non, levou-nos, chegou á iglesia, dixo, moita sorte me deche, aquí che vai o mellor rancho. Pero San Antonio lle hacía caso. Dixo, ofrecincho e quero chudar. Nada. Dixo, bueno, eu cumplo con a miña obligación, atou-lhe ao pé. E o señor marchou. Dixo, aí che queda, que eu cumplo. Cando se deu conta, mirou para atrás, sentiu un ruído. E era o cerdo con San Antonio de arrastra. E dixo, ai carajo, non o querías, e agora como corres tras eles? Dominica, había que mirar un romancillo. Bueno, pues logo a ver si sabemos. Pero espera, é calva. E pois poñeremos a de Lorito. Ainda é mellor que acabaste. Ai, tú ainda estás Ainda tengo o caché. Tranquilo. Tu remoia despois a traballar.
Ya te mollamos la Entonces acaba Cándido, que non debe ter o paladar moi acertado. Sabedes o que lle pasou ali? Que había dentadura na casa. Había un veciño meu que tamén. Bueno, pobre nunca virou a mar. E ten unha filla en Barcelona que casou cun murciano e o murciano, oi, moi cariñoso con el iaio. Empeñouse en que o habían levar un día a foto. E levaron ao patrón a foto. O valenciano, moi ocurrente, sempre, Entón pensaron, o murciano, levaron a comida e todo eso, levaron os bocadillos, levaron tamén para facer ensalada, un inferniño de gas destes tamén. Claro, cando iban facer a ensalada viron que non tiñan sal. Ai, pero o murciano, o lince, e dixo nada. Se va a buscar una botella de agua y la hervimos en la misma pota en que vamos a hacer el café, al evaporarse el agua queda la sal. Bueno, ya lo va el patrón con botella, la chaqueta abotonada y tal. Entonces, un rapaces que estaban por ahí por la playa vieron uno salir con botella y dijeron, oiga, haz el favor, y su mande usted. Esos somos los encargados de cobrar el agua. ¿Se de cobrar lo que es? Las botellas de agua. Es €1. Se fuese un día festivo le cobrábamos €1,5. Pagou o bondón, foi, comeron, deitouse, dormiu así hasta cando despertou baixara a marea. Señor, que negocio fixeron hoxe os que venden a agua. Cuidado aí, Mellor. Arrancamos con los Ay, Lolita, mañana me marcho, ya la guerra será tu querer. Si conmigo, Lolita, no le hay una carta, yo te escribiré. Si conmigo, Lolita, no llega una carta, yo te escribiré. El cartero
fue a casa de Lola y a Lolita una carta le dio y Lolita se puso a leerla y al leerla del mayo le dio. Y Lolita se puso a leerla y al leerla del mayo le dio. Hija mía, ¿qué es lo que te pasa? Madre mía, ¿qué me ha de pasar? Que me llevan el novio a la guerra, madre mía, me van a matar. Que me llevan el novio a la guerra, madre mía, me van a matar. Ay, Lolita, yo me estoy muriendo. Tú solita me puedes curar. El remedio en la mano lo tienes. Ay, Lolita, no me hagas crear. Y el remedio en la mano lo tienes. Ay, Lolita, no me hagas crear. Este son en castellano, tamén nos hai en gallego, pero todos aqueles que nos deixaron unha cultura, unha lengua, e que xa non están con nós. Hoxe tampouco está con nós José e Eufemia, que ambos cantan ben tamén, pero podíamos cantar, se vos parece, a ver como nos vai salindo, aquel de Desde niña fui la hechera, que é un dese romance que eu aprendín tamén ruado sendo pequeno na miña casa, e claro, tamén trae o recordo de que non están. Entón, pois, cantámolo como homenaxe a todos eses, e dunha maneira especial a aquel no nombre do que estamos, a Manolo. Pois claro, iremos de intentar fazer o que poidamos. Desde niña fui lechera, muy honrada y muy dichosa, nacida entre dos montañas, cerca de Villa Vidriosa. Nacida entre dos montañas, cerca de Villa Vidriosa, por quererle tanto a un hombre, del mundo fui despreciada, de esos malditos amores que me han hecho desgraciada, de esos malditos amores que me han hecho desgraciada, de esos malditos amores solo me queda un recuerdo, un niño de azules ojos como un angelín del cielo, un niño de azules ojos como un angelín del cielo. Cuando le acuesto en la cuna, no duerme sin que cante las canciones de aquel hombre que va por el mundo errante, las canciones de aquel hombre que va por el mundo errante. Duerme que niño y no llores, que a tu madre le das pena, y digan que llora un niño en casa de una soltera, y digan que llora un
casa de una soltera. Moito máis, non? Pero vamos meter unha muiñeira. Unha vez que temos músicos, non podemos cerrar sin unha muiñeira. Hombre, Que aquí non hai, sí. non hai... Ah, sí, pero bueno. Vaya ben. Vamos rematar aquí porque se vai alargando moito alto. Só quixéramos dicir unha reflexión final. Verán unha obra de teatro, e aquí hai director e autor de Atral tamén. Supoño que sintonizamos nesta maneira de pensar. Unha obra de teatro, para que poida chegar á xente, ten que coller algo da vida e poñer un escenario, nunha representación. Neste caso, o escenario é tamén. Pero entendemos que unha obra de teatro en si mesma é un pouco unha representación da vida. Verán, porque nunha obra de teatro fai falta cada un. Si falta un, a cousa xa non sale igual. Hoxe suplimos a dous, pero a cousa non saliu igual. Os mesmos cantos con José houberan sido diferentes, non? Pero ao mesmo tempo, aunque cada un é imprescindible, sin os outros tampouco pouco dá feito. E na vida tamén nos parece que ocorre algo ben parecido. Nunha obra de teatro hai papeles que se prestan máis para lucirse que a outros. Papeles máis largos, máis chispeantes que a outros. E na vida tamén. Na vida hai quenes teñen a oportunidade de lucirse máis que a outros. Pero resulta que nunha obra de teatro hai uns actores. Pero detrás deses actores tamén hai outra serie de xente. Alguén preparou estes ferros, fixo estas telas, e vai quedando xente por aí. Claro, na vida tamén ocorre. Estes, os que estivemos aquí, estamos no escaparate. Os outros estiveron no taller. E non se pode poñer nada no escaparate se non hai quen traballe no taller. E na vida tamén ocorre igual, eso. Algúns podemos estar no escaparate e outros están no taller, son tan necesarios como os do escaparate. Acostumbro a poñer o exemplo, se se fijan, ben, de pantalón está bastante ben planchado. Luzo e eu, pero que planchou foi miña irmá que quedou na casa. Ela quedou no taller, eu no escaparate. Un pouquiño enlazando co que dicíamos ao principio.
Pois bueno, cando se empezou, pois eu non sei, eu non podo deixar a ver, eu non sei se podrei, eu non sei se darei aprendido o papel. Dificilmente sabe naide aquilo que pode hasta que se pon a facer. Porque non siquiera nos conocemos canto podemos cada un de nós, porque ainda nos vimos en circunstancias que non sabemos como podremos reaccionar. O que nunca se podrá facer ou se dará facer é perder a esperanza, perder a ilusión, porque iso é como a querer baixarse do tren na estación anterior á que nos corresponde. Desde o momento que perdemos a esperanza e a ilusión, xa empezamos a morrer. Entón, pois, ese quixéramos que fose o mensaxe definitivo. Despois, en canto a que se xubilados ou non xubilados, onde me vas? Porque sempre quere que se me vira solteiro. Hai un tempo de traballo que foi grato, hai unhas salidas que son gratas, afortunadamente, aunque a veces, claro, pois hai que salir, sálese a actuar sangrando ainda o corazón pola morte de algún ser cercano. Pero podíamos estar aquí, podíamos ter isto maravilloso, fenomenal. Se non estuvera vosotros aí, perdíamos o tempo. Por iso sodes unha gran parte da representación. Moitas gracias. Salón social hai un fillo español que vamos a administrar todos.